entidade resultante ten o seu interese social en Galicia. É preceptiva a autorización da comunidade galega para aprobar calquer alianza entre que afecte as caixas galegas con outras entidades ou para aprobar a disolución ou liquidación das caixas que teñen a súa razón social, a súa sede social en Galicia. Como a nova lei de caixas establece a necesidade de que a comunidade autónoma galega autorice os investimentos máis relevantes das caixas e determine, oriente, cal debe ser o destino da súa obra social. Todo iso, aparte de introducir un cambio na composición, nos criterios de composición da Asamblea Xeral, dos órgãos de goberno das caixas, moito máis democráticos, que se xusta moito máis que a representación da sociedade galega, establecendo unha representación do 20% dos conselleiros que integran a Asamblea Xeral de cada caixa propostos polo Parlamento galego, outro 20% propostos polos concellos, un 10% por entidades sociais de todo tipo, organizacións empresariais, sindicatos, etc., un 10% dos empregados, un 10% das entidades fundacionais, un 30% os impositores, os depositantes nas distintas caixas, establecendo, ademais, en cada un destes aspectos mecanismos realmente democráticos de elección, se forza a renovación dos órgãos actuais de goberno das caixas, dado que teñen que adaptarse no plazo de 3 meses o establecido nesta lei. Se establece un límite de idade no cargo dos directores xerais en un máximo de 70 anos, inda que non o queríamos reducir a 65, para evitar situacións de que hai algunhas persoas que estableceron auténticas dinastías personais na dirección das caixas. Por lo tanto, os parámetros básicos que o BNG pretendía cando puxo sobre a mesa a necesidade de dotar o noso país dunha lei de caixas, creo que están total e absolutamente conseguidos. E xa para rematar, e antes de contestar as vosas preguntas, permitideme unhas conclusións. En primeiro lugar, que se esconde detrás da posición de cada forza política nesta cuestión. O Partido Popular, a nivel de Estado, ten unha posición clara e unívoca, non o olvidedes. A nivel de Estado, o Partido Popular está totalmente a favor de ir que há un modelo que conleva a descaracterización das caixas, que no caso do noso país se traduce na absorción das caixas galegas por caixas de fora. O Partido Popular apoiou ese fondo de reestructuración ordenada do sector bancario que dota deses instrumentos do Banco de España, o que antes arguí. O señor Mariano Rajoy e o señor Cristóbal Montoro, responsable de Economía do Partido Popular, en todas as declaracións mantiveron sempre esta posición. O señor Rodrigo Rato, que foi un alto cargo do goberno na desembarque en Caja Madrid para encabezar esta operación. E os primeiros movimentos de Feijóo, os primeiros movimentos do goberno da Xunta, iban claramente na línea de non actuar, de deixar que se fixera para favorecer que esta operación de absorber as nosas caixas puidese construirse. Porque ao final o goberno Feixóo rectificou, porque ao final o Partido Popular de Galicia rectificou. Non teñades a menor dúbida que foi pola presión política que foi capaz de chegar ao BNG e tamén algúns medios de comunicación que alertaron sobre este problema, sobre estes perigos e condicionaron a que obrigamos a rectificar a actitude de Feijóo. Non teñades a máis mínima dúbida de que a posición de Feijóo tamén ten, inda que poida parecer unha contradicción, moito que ver ca contestación social tan grande que está provocando as súas políticas en contra do goberno. Porque o señor Feijóo, vendo a marcha que estaban tomando as cousas, vendo a reacción social que se estaba suscitando, se deu conta que podía quedar, cando iba un ano de goberno, xa estigmatizado para a historia deste país como presidente de Galicia, que actuou contra o galego, que vendeu as nosas caixas, que traicionou o país. Foi isto o que obrigou a rectificar. Por lo tanto, neste caso, quen tivo que rectificar, e entendo que
dar explicación das súas contradicións ao Partido Popular en absoluto o bloque nacionalista galego que sempre tuvo unha posición enormemente clara e unida. En segundo lugar, que se esconde diante da oposición do Partido Socialista que un día dixo unha cousa, outro día dixo outra, que ao final se desvinculou da lei de caixas, ao final votou neto. Pois non vos cabe ninguna dúbida que o Partido Socialista nesto está actuando seguindo as directrices do Goberno Central. O diseño do Goberno Central é moi claro, é o que se deriva do fondo da estructuración da ordenación bancaria, que foi o que antes vos expliquei. O Partido Socialista, pois sí, acólitamente se diseña sin ter en conta o impacto tan negativo que isto tería para Galicia. Pero é máis, o Partido Socialista peca dunha visión mellor. O Partido Socialista confunde as institucións con quen as goberna. Que argumento utiliza o Partido Socialista repetidamente? Que argumento termo, o aseguro, incluso ministros galegos en Madrid, en privado no Congreso de Diputados, dicindo que como facíamos isto. Como lle entregábamos as caixas galegas ao partido? Confunde reforzar a tutela dos poderes públicos galegos sobre as nosas caixas de foro con quen goberna agora en Galicia, que é o Partido Popular. Por a mesma regla de tres, compañeros, como galegos non teríamos que aspirar a unha boa financiación autonómica para o noso país, porque goberna Galicia o Partido Popular, non teríamos que reclamar máis competencias para Galicia, porque goberna Galicia o Partido Popular, é unha visión miope, unha visión antipaís. E está xogando, ademais, o localismo, está xogando a alimentar a división, a impedir que o noso país se vertebre en función dos intereses de conxuntos dunha visión global. Defendendo en cada sitio unha cousa que se atén, o que nese sitio se quere escoitar, pero que é contradictorio. En Vigo, oponiéndose a fusión, porque parece ser que conlevaría a asociación de Caixa Nova con Caixa Galicia. Cando, insisto, a opción de pon Caixa Nova sobre a mesa é unha alianza con Caixa Astur que na práctica conlevaría a asociación con a Caixa Asturiana, cando a proposta de fusión posta sobre a mesa é que a fusión se equilibrada. En Coruña, o señor alcalde decidindo que o ASER está en Coruña, ou senón non hai fusión que valga. En Santiago decidindo que él sí que está de acordo con a fusión para se deter que está en Santiago, e o de Lugo, isto foi onte, e eu creo que isto xa foi para tirar foguetes, dixo que os lugueses levaban aforrando moitos anos e éramos máis maltratados e a fusión ten que ser. En definitiva, todo menos construir país. Creo que o BNG fixo o traballo que nos corresponde facer, ter visión de país, ter capacidade de iniciativa, demostrar con feitos, como desde a oposición, tamén en certa medida se goberna, porque podes acabar condicionando a posición de outros e obligándolos a rectificar, pero en calquer caso, amigos e amigas, isto non está aínda definido. Ter unha nova lei de caixas nos dote de mellores ferramentas para que a reestructuración do sector financiero se faga protexendo os intereses de Galicia, protexendo os intereses dos galegos, pero non abonda con ter unha boa ferramenta. É moi importante como esa ferramenta se vai utilizar, e, por suposto, o goberno galego neso ten unha enorme responsabilidade. E, por lo tanto, non podemos, en absoluto, dar por feito que o goberno galego actual non vai aproveitar a máis mínima excusa para justificar que non é posible unha fusión entre as caixas galegas e é necesario para asegurar a solvencia das entidades que se integren con caixas. Por lo tanto, o tema non está concluído, pero en calquer caso, os pasos dados polo BNG lle teñen posto moito máis difícil esa operación que sería enormemente prejudicial para os intereses de Galicia. Creo que con isto, por a miña banda, é suficiente para intentar explicar o que está en xogo en todo este proceso e, por suposto, se tedes preguntas que facer, procurarei responder as vosotros.